Contraportada que nos quedou pendente antes. Hola, Brais. Hola, moi boas tardes. Andamos te mareando, agora antes, non agora nada. despois, pero bueno, ten que haber contraportada, senón non quedamos tranquilos. Ademais, esta semana ves algún diaña máis, non? Parece ser que sí. Parece ser que sí. Non quería dar a exclusiva eu, pero Parece ser non que sí. dicimos máis. Ven algún día máis desta Sorpresa. semana. Que hai de novo? Pois, que hai de novo, amigos? Pois a primeira noticia é que cancelan un voo porque o copiloto iba bébedo. Dos creadores de Se bebes non conduzcas chega Se bebes non pilotes, porque parece que sí, que a semana pasada tívose que cancelar un voo porque unha das persoas que iba nel iba ata arriba de drogas e desta vez non era Melendi, era o copiloto. E, bueno, isto pasou, como vos digo, a semana pasada no aeroporto de Stuttgart nun voo dunha aerolínea portuguesa con destino a Portugal, non? Entón ese día un empregado do aeroporto viu o copiloto, do cal non sabemos o nome, pero todo fai indicar que se chamaba Joao Simões, pois viron que ese copiloto según as fontes internas que teño eu, pois, bueno, viron que ese copiloto iba camiñando facendo eses e apestando alcohol. Entón, o que fixo foi informar as autoridades do aeroporto. Estas comezaron a buscar o home en cuestión e encontrárono na cabina do avión en evidente estado de intoxicación, ou sexa que tiña unha castaña importante, non? E acto seguido procederon a cancelar o voo, no que iban máis de 100 pasaxeiros, os cales non se tomaron moi ben a noticia, e ademais foi bastante mala sorte porque o seguinte voo que lles podía ofrecer a compañía eran 3 días máis tarde. O sea que tiveron que botar 3 días no hotel que fora, non? De todas formas, estuvime informando, creo que son 300 euros por noite, así que, bueno, nin tan mal tampouco. O sea, se pagan 300 euros por día de retraso, pois, oye, como se retrasa... Bueno, é o que debería ser. Cando hai retrasos deberíanche pagar o... Deberían, non? Pagarche o prexuizo. Sí, porque tuve vendo, sei que así. A ver, eu por min como se retrasa unha semana, entonces, 300 euros día, como se retrasa medio depende, ano. Bueno, 300 sí, euros día, pero depende a viaxe, tamén perdes... Sí, está claro. Está claro, pero bueno. Bueno, de todas formas, hai que dicir que a Fiscalía de Stuttgart xa lle quitou a licencia ao copiloto, así que non teremos máis problema con el, e impuxolle unha multa de cerca de 8.000 euros. E, bueno, imagino o copiloto cando pillaron, falando con xentes, dicíndolle: pero vamos a ver, home, que vou ben para coller o avión, home, xa tiña pensado meter o avión polas pistas do monte, xa que estades aquí para recaudar solamente. E así foi. E, bueno, depois temos unha noticia dun anciá que olvidou máis de 100.000 euros nun taxi en Zaragoza. Guau, máis de 100.000 euros. Que non lle ten pasado, verdad? Olvidarse 100.000 euros. Quen non está nunha situación así? Ou de atopar 100.000 euros? Ai, oxalá, eso xa me pasar máis veces. Que veces. farías ti se atoparas 100.000 euros? Pois non sei, gastalo, supoño. Gastalo rápido. Eu non sería capaz de quedar con 100.000 euros. E converterse en protagonista da contraportada. Sí. E xa tería noticias para a miña sección, ves? Claro, non ves? Non hai mal... Eu xa creo que tampouco podes facelo, pero eu xa topo 20 ou 50 si teño igual a cara de quedar con eles, pero 100.000 sentiríame mal. 20.000 ou 50.000? Non, 20 euros ou 50 euros, pero máis cantidades así dis, carai, quen o perdeu, isto podelle cambiar a vida, non? Sí. Quedas así como con mala conciencia. A mí pasou outro día xa que estamos aquí, sí. no banco, que cando fun a sacar no caixeiro, en plan, hai veces que a xente olvídase de coller os billetes. E había un billete de 100 que xusto estaba no dos billetes. E eu dixen, a ver, non vou ser mala persona, eu sei que se esperas un pouco, o banco o seu caixeiro volve a tragalos e non che conta como sí? que o sacaras. Non o sabía. Sí, porque a mí pasou un par de veces que son moi despistado. E se deixas o billete, polo menos nunha determinada caixa, que se sacas no caixeiro cartas, se non nos recolles a tempo, volve a tragalos. E non xo descontan da conta. Efectivamente, descontanxo e volvenxos a ingresar o día seguinte. Bueno, xa sei o que teño que facer cando vexa que Brais vai ao caixeiro, pois ir detrás dele. Non, porque outra xente podería dicir 100 euros aquí, se os collo, o banco que se fastidie. Pois non se fastidie o banco, fastidiase quen os deixou aí. Efectivamente. Porque razonablemente danse como extraídos. Claro. Así que de nada, a señora desconocida de Coruña, así que... Apareceu a señora. Non sei, eu deixei no ali e tragou uno. O sea, señor ou señor, bueno, si, tragou uno, supoño que se lle volvería a ingresar e punto. Así que, bueno, porque vexades que son buenísima persona, non? É modesta tamén. Eso xa o sabíamos. É humilde tamén. Right, xa o sabíamos. Bueno, pois... Ademais altruista, porque iso nunca vais a ver esta persoa que foi grazas a ti. Bueno, igual agora escoitando a radio. Claro. Ai, eses 100 euros que non recollín e non me descontaron. Era Brais Doval. Pois igual tes unha recompensa, Brais? A veces nos dá, sí, efectivamente. Unha máis para o canal de YouTube. Tamén. Pois, bueno, volvemos ao tema que xa me desvío, empezou aquí a falar das miñas cousas. Que, bueno, como vos digo, pois un anciá olvidou máis de 100.000 euros nun taxi en Zaragoza.
Bueno, o que pasa é que parece ser que esta señora pois colleu un taxi cargada con 2 bolsas e ao sentarse pois puxoas debaixo dos asentos e nunca máis se acordou delas, que tamén non sei como non te acordas de 100.000 euros, pero bueno, estas bolsas pois xa vos digo, estaban cheas de billetes de 100 e 200 que sacara previamente dunha caixa de seguridade do seu banco de confianza nesa cidade. E bueno, a muller vese que baixou do coche e un minuto máis tarde dixo: ai, eu creo que me falta algo, será que me falta o móvil, falta a carteira, ai non, faltame 100.000 eurazos. Entonces, claro, cando se dou conta desto, pois era moi tarde, porque non sabía nin quen era o taxista, nin onde estaba. Entonces, pois bueno, o que fixe a pobre muller foi chamar a policía e a distintas autoridades e tamén comezar a falar nas radios locais pedindo axuda, sobre na Radio Taxi, entón estas, para pedir axuda por se algún taxista o escoitaba que lle devolvera o importe. Na radio non dixo canto fora, pero a policía dixolle que foran 60.000 euros, que non entendo eu que pasou. O sea, eu son o taxista, supoño que non sabría o que bueno, estou me liando. O caso é que volvo a empezar outra vez. A señora dixo que perdeu 60.000 euros. Sí. E para sorpresa de todos, o día seguinte o taxista presentouse na policía e doulle unha bolsa que non contiña 60.000, senón 100.000, máis case o doble. Do que dicía a señora. Que eu supoño que o taxista non sabría que a señora pensaba que perdeu 60.000. Exacto. Dario 60.000 mira, e 40.000 para min, claro. Aí che van, mire como personas son. Pero claro que... É dicir que a señora non sabía nin o que levaba. Esa señora, non sei, é que non sabe nin cantos cartos ten. Eso é unha maravilla, o sea, non sei. Pero bueno, despois de todas formas... Home, o taxista merecía tamén unha recompensa. Si, a verdade é que si, en estas sumas de cartos hai que ser bastante claro, hai que dar un detalle. Chame, 20 eurinhos que tienen que caer. 20 euros. Bueno, un 10% eu considero. Un 10%, sí. Bueno, 10% xa son, estaba de maravilla. 10.000 para o taxista, vamos. As propinas non por aí adiante non son un 10%. É unha boa carreira, o 10%, sí, señor. De todas formas, ao final inesperado, porque, según a normativa, ti non podes andar con máis de 100.000 euros sen informar, sin ter unha autorización. Entonces, claro, igual a muller por eso dixo que tiña menos de 100.000. E agora o Banco de España requisoulle os cartos hasta que se aclara un pouco todo e ao final quedou sin eles igualmente. E o taxista tamén. Ao final queda, ves, por ter ser humilde. Acabou mal para todos. Por ser honestos, que hai que ser malas personas, home. E bueno, despois temos unha noticia que se fixo viral estes días, que foi a dun profesor que... o profe Ramón. Efectivamente. Veña, contanos a do profe Ramón. Pois a do profe Ramón, que un profesor volveuse viral polas outras notas que lle pon aos alumnos. Que, bueno, como todos sabemos, pois estamos en Semana Santa e os rapaces non teñen escola, esa é a parte boa que lles gusta, pero o día antes, o venres da semana pasada, levaron as notas, cousa que xa non lles gusta tanto. Entón, o pasado venres, como xa vos digo, foi o día que lle deron as notas á maioría e tamén lles deron no colexio do profesor este sevillano que se chama Profe Ramón en Twitter. Entón, este profesor subiu na súa conta de Twitter fotografías que as notas especiais que lle dá aos alumnos e por un lado están as notas normais, pois eu sei, matemática, todas estas cousas. E nas observacións do tutor estaban as notas especiais, que na foto, pois o tutor, as notas especiais de Elena son: é unha nena feliz, sobresaínte; é boa compañeira, sobresaínte; disfruta en clase, sobresaínte. E así seguiría a cousa. Así que, bueno, valorar un pouco tamén que ao final os nenos son nenos. A ti que che porían nesas notas alternativas? Menos mal que non mudaban porque senón mi madriña non che facían nada así. Pero ti seguro que che facían como a min isto de progresa adecuadamente. Eso sí. Sí, non? Sí, destaca antes de que chegaras a esa etapa do sobresaliente notable ben suficiente, había esa outra do PA. Sí, non sei, creo que só era PA ou NM, necesita mellorar. É verdade, é certo, é certo. A min o máis parecido que me pasaba era cando sacaba malas notas e lle preguntaban a miña nai e dicía: bueno, é bo rapaz, home, xa é importante. Claro, veía que miña é bo rapaz. Fai o que pode. Bueno, que iso tamén habería que valoralo nun boletín de notas, non? Porque, tío, mellor hai rapaces que non levan moi boa nota, pero si fan esforzo, entón igual sí, avaliar tamén eses outros comportamentos. A nota máis importante é ser boa persona, que é moi filosófico. Bueno, é moi importante tamén. Pues sí, logo pasan cousas como as do taxista, aí demostranse as boas persoas. Moi ben, pois mañá Brais volverá e teremos máis noticias de Contraportada. Grazas, Brais. Grazas a vos. Ata logo.